Aguiño bailará os temas pinchados por Rito Maverick e Mateo Velleira na súa festa da xuventude. O portoguinense albergará esta cita o 13 de abril. A festa da xuventude de Aguiño volve a tomar protagonismo neste mes de abril. O día 13, a parroquia ribeirense contará coa súa particular celebración, que nesta ocasión terá tamén oco para os máis pequenos. Empezará ás 5 da tarde, con a festa infantil, con hinchables para os meniños, hinchables que nos cede o concello ese día, e máis outros que, bueno, que contratamos con unha empresa daqui da zona. Ás 11 da noite empezará unha sesión de DJs, con dous DJs tamén daqui da contorna. Un é Tito Maverick e outro é Matea Velleira, na Planet Disco Móvil, que é outra discoteca móvil tamén de Ribeira. Bueno, dentro da carpa, que haberá unha carpa grande para que podan, bueno, para protexernos do vento ou da choiva, non se permitirá o botellón. Xa que, aparte de desfrutar dunha noite de música e baile, a Comisión organiza esta festa da xuventude para recadar fondos para poder realizar as festas do verán. Non é só unha festa da xuventude, é unha axuda, como dixo Raúl, para que as festas do Carme de Aguiño, porque todo o que é recaudado faille falta todo para a Comisión, que é moi importante a día de hoxe, pois que lle costa moito traballo conseguir eses cartos para facer esas festas, porque se consigue moi pouco, que está moi mal a economía, sabe, pouquinho a pouco está mal. Por iso pedimos a todos os veciños e veciños que acudan a esta festa, que é moi importante para eles. E o tema da seguridade, a policía local estará atento por se pasa algo e a máis o gaño. O Concello de Ribeira colabora nesta festa impulsada pola Comisión de Aguiño, que se realizará no seu lugar habitual, a Esplanada Portuaria. Puxamos todos os medios a parte do Concello para que Portos nos permitise levar a cabo esta actividade en colaboración en todo momento ca Asociación de Aguiño para que a Comisión poda levar a cabo esta festa. En principio, todo está correcto por parte de Portos e o Concello de Ribeira obtuvo todos os permisos para poder levar a cabo esta festa. Está previsto que a festa se estenda ata as 6 da mañá.